temos un novo Maniotas moi completiño. Por unha parte temos a Adrián, que foi enzoufarse a Cavernícola Reis en Barbadás. Logo estou eu, que preferín quedar aquí, nun espazo moitísimo máis limpo, e que ademais eu quería aprender uns pasiños de baile, que boa falta me fan. E por último, temos a Eric coa súa nova sección, co seu reto. Eric, que nos tes preparado para hoxe? Hoxe espertei un pouquiño Jackie Chan. E non me vou tirar do reloj do Concello. Pero viñemos a Asesou a ver que reto nos poñen. Hoxe viñemos con xente moi tola aquí a Barbadás a Cavernícola Reis. Isto é só unha das probas, quedan moitas máis. Non vos la perdades, que ten miga e terra, moita terra. Vamos, compañera, que xa non queda nada, xa non queda nada. Molleime todo, estamos na Cavernícola Reis, onde ves a mollarte, a pasalo ben e facer deporte, na súa sexta edición, como non? Que exitazo está sendo esta nova Cavernícola Reis, é unha pasada. A verdade é que é un éxito absoluto, que hai equipos de élite, hai individuais que están tamén na élite, hai persoas que participan por amor ao deporte neste caso, e polo tanto é aberto a todo o mundo que disfruten desta paisaxe, que disfruten da natureza, do bo tempo e de Barbadás, sobre todo, para que volvan. Nós estuvemos seguindo as historias que ibades mandando, no? Pola conta de Instagram. A min faltoume un pouco de vervos a vos con estes obstáculos. Isto de poñer castigos á xente, pero non facelos, está un pouco feo. Isto non son castigos, eles disfrutan con eso. O sufrimento vai implícito nesta proba deportiva. Nós xa sufrimos tamén na elaboración das ideas e no deseño, e na organización. Contádeme un pouco, a ver, que lle metestes novo este ano, que castigos máis crueles lle metestes? Neste sentido, a xente que traballa na Concellería de Deportes ten moito que decir, porque son os que elaboran precisamente eses castigos e teñen unha mente un poquinho retorcida e cada ano dificultan o máis. Este ano, pois, o percorrido alóngase un poquinho máis para darlle máis sufrimento a esta xente, pero sufrimento deportivo, que sempre é algo positivo para a saúde. Eu quero poñer en valor o traballo do persoal de Seguridade e Protección Civil, Policía Local. Agradecer a aquelas agrupacións de Protección Civil que veñen a colaborar connosco de outros concellos. E tamén as empresas que patrocinan isto, porque senón tampouco sería viable. O que nos une a todos aquí é o amor polo deporte, pasalo ben, comer un pouquiño despois de acabar. E a paisaxe é un nome que se chama Barbadás. Efectivamente. Pois aí queda eso. E por se os nervios foran poucos, este ano hai un factor engadido, e é que os atletas puntuarán para a Liga Española de OCR. Veña aí, vamos! Cantos anos tes, se non é moita... Vamos para 68. Como che dá a ti por meterte a estas carreras do obstáculo? Bueno, sempre o fixemos aquí na Valenza e vamos correr por aí donde nos apetezca un pouco. Salimos aquí ao pabellón todos os días a facer un pouco de gimnasia e aí vamos. En que posición porías esta carreira? Plan de sufrimiento, esta sería unha das primeiras. Cal é o que máis che costa dos exercicios que se fan aquí? É que é moito brazo, entonces hai que estar moi potentes. Casi todos son difíciles. Bueno, pero algunha trampiña para saltala tamén se pode facer, Sí, non? fomos uns golpes antes de empezar esa esta. Aí está, sube a o último obstáculo, que parece xa hasta sinxelo, celebra porque conseguiu o que aínda non conseguiu ninguén nesta edición, que é terminar esta Cavernícola Reis de Barbadás. Está no podio, xa ten a súa medalla entregada. O gañador da Cavernícola Reis deste ano, desta edición. Como se viviu? Esta foi complicada, Pues sí, la verdad es que es la primera vez que vengo, porque por desgracia, bueno, el año pasado me coincidió con otra carrera, ¿no? Y tenía muchas ganas de venir porque ya me habían hablado bien del año pasado, es un entorno súper bonito, la vi muy bien preparada, muy bien realizada, muchos obstáculos. Y la verdad es que un ambiente genial, muchísimos voluntarios. Primeira clasificada femenina, segunda no absoluto total, o sea, ¿cómo es esto? Pues aún no me lo creo, porque venía muy nerviosa. La gente, como había ganado el anterior, decían hay que ganar. Y no me levantaba yo hoy con ganas de ganar, digo. Pero bueno, al final
según iba en carrera me fui creciendo y bueno, bien, la verdad es que contenta, muy contenta. ¿Qué tal ese calor, esas calambres? Tú vas muy fuerte corriendo y el calor te merma muchísimo la capacidad física. Y yo cada vez que había tramo de río lo agradecía muchísimo y me metía entero. Y sobreviví gracias a eso, porque si no, el calor hace muchísima mella. Tuve aí unha calambre na piscina, na zona da piscina, pero bueno, ao final un poquinho de sales minerales que levaba no bolsillo, saliron adiante, así que ben, ao final cheguei con forza. ¿Es tan difícil como comentan? La verdad es que fue bastante complicada en cuanto a estar con suspensión. Mira, yo soy del equipo de Poseidón, que bueno, si la conocéis, tenéis la carrera de Poseidón, que es una de las más duras conocidas de España, y diría que ahora mismo en Galicia esta se postula como la segunda carrera más difícil de Galicia desde mi punto de vista. Y ahora, ¿cómo e con quen o vas a celebrar? Pois vou celebrar con meu marido, con meu neno que andan por aí, e que me estuveron animando todo o camiño. Ellos tamén irían por aí, por todo o percorrido, ¿no? Sí, ainda fixeron uns cuantos kilómetros aí sacándome fotos. Bueno, pues celebrarlo con los compañeros, como siempre, y nada, para la semana que viene tenemos el Campeonato de España en Barcelona, así que bueno, motiva, estamos consiguiendo muy buenos resultados, así que nada, vamos con todo por las próximas citas. Ahora da medo, ¿no? Desde aquí dá un pouco de me verde. voy a espetar con lo de ahí abajo. Mira, eu digo che que acabo de ver a un tirarse de cabeza e non lle pasou nada. Vale, a lo mejor me la arreglo. Non me tiraría de cabeza, pero veña, tírome con vos, veña. Veña para baixo. Veña, compañeiras. Vamos. Veña. Vamos, compañeiras. Ahora vamos. E sobrevivimos con todo. Esto é a Cavernícola Reis. ¡Hala! A disfrutala. O micro está vivo. Eu non tanto, pero o micro está vivo. Qué bonito de deporte. Qué bonito. Sé que na casa estás mellor, Iván, é que eu, a quen lle guste bien, pero onde este a Vica, onde é a Vica lle a sombra. Nos podemos coller, atallar por ali e vamos comer un pouco de Vica, Tamén é verdad que facemos aquí a súa lleira, veña. Aí quedas. Queda grabando isto. Quedas un cachiño aquí. Salud. Hoxe estamos aquí no Paco Paz con un montón de xente a que lle encanta bailar diferentes estilos. Estamos no Ou Baila e eu veño a facerlles unha pregunta. O baile é para todo o mundo, incluso para persoas como a min que teñen cero idea de bailar. Imos a velo. Gústame moito aquí Zomba e Urban Kiss. La bachata dominicana, realmente. Me gusta el casino, la salsa cubana. E a miña parella entón tamén me gusta a salsa cubana. Salsa e bachata. Salsa e bachata. A ver, a miña especialidade é a salsa. Eu aprendín salsa e logo descubrín o resto de ritmos. Entón, eu diría que a miña especialidade é a salsa. A ver, lo más importante es diversión, pasarlo bien, que la gente venga a pasarlo bien. Es un momento de desconexión, de diversión y mucha de esta gente se conoce y esperan estos eventos pues para poder bailar. E a ti este tipo de eventos tamén che gusta participar deles ou non? Sí, la verdad es que sí. A ver, yo soy patrocinador y también estoy en la organización ayudando, pero cuando puedo me escapo un rato y bailo un poco, pero bueno, hay que estar ayudando. Como valoras o feito eso de que fora en varios sitios, tiñades diferentes temáticas? Que é o que máis destacas de todo esto? Que é o que máis che gusta? Lo que más me gusta es hacerlo con mis amigos. Está muy bien el cambio de sitios, la organización es increíble, pero sobre todo el vivir la experiencia con tus amigos es perfecto. Unha maneira moi sana de coñecer xente, de facer un deporte, bueno, Sí. unha afición. Sí. Hai xente que baila para ir ás sociais, xente que baila para competir, para estar nun escenario, pero o importante é disfrutalo xa como sexa. Entonces eu penso que sí, que é para todo o mundo. Eu animo a todo o mundo, aunque leven pouquiño tempo bailando, a que se animen a sair, a ir a estos eventos de máis grande ou pequeno formato, porque realmente cando te pos en situación e te pos a prova, é dicir, é cando realmente aprendes a bailar, porque na clase sempre estás repetindo o mesmo, e aquí non, aquí é como, ala, fai o que queiras. Entón eu animo a todo o mundo a que veña ás formacións dos congresos, ás formacións dos eventos, porque que non teñan medo de ser principiantes. Os instructores adaptámonos a todo o mundo. Dame igual con quen baile, o caso que teñamos conexión. Le encanta noso baile, levamos moitísimos anos bailando, e bueno, pois a verdade é que pasámoslo genial. E sobre todo que se celebre aquí en Ourense, pois encantados sempre de apoialo. Atreverías a facer uns pasiños conmigo que son cero coordinación, cero todo? Uns básicos, por suposto. Sí, probamos. Sí.
película de Dirty Dancing tamén bailan salsa. Tamén. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Non tan mal, Bueno, pero porque él me leva moi ben, eu... O ano que ven, temos aquí no Congreso como unha participante máis. Imos non. No, Adrián, más cómodo tú, cabrón. Bueno, Eric, aquela foi a de iniciación, para que perderas o medo. Vamos polo reto de verdade, Este sale broma. Home, vamos a por unha... un Malo pouquiño... será. Malo será, non? Sí. Queres unha beta que lle chamamos, unha... como se fai? É un pouco torta, non? Está un pouco tortiña, pero bueno, mira, colles estas dúas, esa vas. Proba ti. Dame movida desa. Pero da algún tipo de superpoder, aparte de... Sí, esto sube solo. A ver. Eñe, subo pe. No. Pisa. Aviso. Ningún Eric foi ferido durante a realización desta reportaxe. Iba a ir a millor. Veña, no. A ver. Ui, voy. Veña. Subo. Veña. ¿Dónde, cabrón? Veña, eso es, tírate por ela, como antes. Cautra. Bueno, ¿qué tal? Bueno, meu, pa próxima igual, dáseche ben, pero bueno, hai que traballar en un par de cousiñas. Pero moi ben, cando queiras volve, Refuerzo positivo, di que sí. Non, Muchas gracias. encanta, un placer, Igualmente, moitas gracias. Por nada, chulis, vin de aquí a sesou botarlle unha escalada que... A ver, está guai, Sufres un pouco, pero sarna con gusto, sabes? Bico. Eso xa é... Tomar falsas.